Chega o momento de falar de cine e, bueno, hoxe temos que falar evidentemente de cine porque onte foi a ceremonia dos premios Óscars e eso que xa non son, non teñen aquel glamour que tiñan pois na época dorada de Hollywood, pero evidentemente pois sempre centran grande parte da atención dos que nos gusta a séptima arte, pero falamos en xeral de cine porque algunha recomendación lles teremos que dar nestas crónicas cínicas que todos os martes facemos aquí en Radio Culleredo con Fernando San Pedro, noso cinéfilo, noso cínico particular. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días. Bueno, moi bons días. Pues sí, por lo menos non chove, pero bueno, pues sí, está foi onte pola noite, bueno, por lo menos cada vez é máis pronto. Antes me acordo que a ceremonia dos Óscar empezaba ás 2 da mañá. Sí, foi, a mí me pareceu rarísimo que empezara eso, 11:30, 12, ás 12 creo que empezou, ás 12 hora española. Bueno, debe ser para ter audiencia, máis audiencia en todas as partes do mundo, non? Supoño. Claro, ali en Los Ángeles son creo que hoy 9 horas menos. O sea, empezou ás 3 da tarde. Sí, máis ou menos. Recén almorzaos, pois xa iban para a gala. Bueno, así tamén, mira, terminaron ás 3:30 hora española, que ali pois son ás 6:30 da tarde, despois ideal para ir despois a todos os saraos públicos e privados que se montan ao longo da cidade de Los Ángeles, cos premiados, cos non premiados, cos aproveitados, cos influencers, coa nai do Cordeiro, con Yolanda Díaz, que non sei, a ver se alguén me pode explicar que pintaba ali. Pero... Sí, é certo, porque moitos medios destacan hoxe que iba, en teoría como ministra de Traballo, pero é curioso porque non aparece ningunha foto, non aparece ninguén, normal. Sabe por qué? Porque cando fora Mariano Rajoy, fora como ministro de Cultura, son as dúas aparicións hasta agora, pero en este caso non se sabe por qué, non? Estando unha película española nominada a mellor película internacional de fala non inglesa, pues bueno, que haxa un ministro de Cultura, mira, é normal incluso. Bueno, pero... iría delegada a lo mellor por o ministro de Cultura, se entende? En vez de sí, foi a que lle botou un borro que mandaran a ela uns días en Los Ángeles a gastos pagos a que lle amarga un dulce, pero bueno, en fin. A anécdota así curiosa bueno, ao final a ceremonia eu sei que a ti non te gustaba a película que gañou xa non teño nada máis que decir e que te gustou máis dos premios, que te gustou máis, cal te gustou máis? Hombre, pois gustar o que máis así digamos que me sorprendeu para ben, pois hombre, é o de Michael B. Jordan polo seu doble papel de interpretando os xemelgos protagonistas de Los Perdedores. E bueno, sí, a película se queda con ese honor de ser a película máis nominada da historia dos Óscars, con 16 nominacións, das cales solo se vai para a casa con 4 estatuillas. Bueno, ao final, pois mira, estaban antes de saberse Óscar a mellor película, aunque xa se preveía porque PTA por tonto again perdón, non, Paul Thomas Anderson que chiste máis malo, e xa había ganado o mellor director, o mellor montaxe, e a película que gana eses dous soe ganar a mellor película. Entón estaba o Truño con 5, Los Pecadores con 4, e dixe, bueno, se gana a mellor película empatan, e mira, todos contentos, a 5 galardóns, e todos para casa contentiños, pero non, ao final pois foron 6 para o Truño, e de Sinners pois quedouse con 4. Pero bueno, sí foi quizá o máis inesperado, á vez que merecido, por supostísimo, o de Michael B. Jordan, un actor que bueno, se falaba de que podía ser o premiado, pero non iba nin siquiera de favorito nas apuestas, e bueno, pois ao final con todo merecemento, pois levou uno para casa en detrimento do infumable Chalamet, que non sirve para outra cousa que para facer chanzas e bromas diversas sobre el, porque é que o pide a gritos, xa non os personaxes que fai o propio actor, non? Alégrome moito de que Marty Supreme, película que non vin nin penso,
se fora con cero, se fora de vacío, unha pena que Sirat non acadara, pois, polo menos o de sonido, non? Xa non digo de película estranxeira, porque había que darlle algo a valor sentimental, que tamén é o único que acadou. E logo, por outra parte, pois, sin coñecela, para min é un absoluto... vivo na absoluta ignorancia, non sei, pero eses dous galardóns a las guerreras K-pop, unha película de Netflix, bueno, de algo... O pop coreano está moi en boga, sobre todo entre a xuventude, non? E a canción premiada, Golden, creo que se chama, pois foi número 1 en non sei cantos países, empezando por Corea do Sur, Inglaterra, Italia, incluso creo que en España tamén tuvo bastante repercusión. Claro, é que eu non estou metido no mundo do K-pop, non? O pop coreano. O J-pop é o pop xaponés, vale. Entón, pois, mellor película de animación e a vez mellor canción, pois, por encima do espléndido blues que polo que estaba a canción nominada de Dos Pecadores, pois non sei, parece un pouco un atentado ao bo gusto, pero vale, se premia sempre o comercial, igual que pasa nos Grammy, por exemplo, non? Que o máis comercial moitísimas veces soe ser tamén o máis galardonado. Entón, pois, xa digo, pero falo dende o descoñecemento, igual estamos ante unha nova maravilla do cine de animación. Eu tampouco son especialmente fan do cine de animación, prefiro de imaxe real, vi moitísimas películas de dibuixos animados, e seguirei vendo, a vez menos, eso é certo, pero bueno, non me perdo por exemplo, as de Pixar, non? Alguna outra solta que poida aparecer por aí, pero, por suposto, todos os clásicos de Disney. Eso claro que as vin, hai excelentísimas películas, moitísimas maravillas, non? Pois eso sería quizá o máis sorprendente. Polo demais, non se saiu nada do guión, non? Que llevan dar o sonido a Fórmula 1 estaba claro, porque fan ruido os coches. Nada, pois unha pena que premiaran este truño de Paul Thomas Anderson, simplemente porque é unha película anti-Trump, non? Non o queren decir moi abiertamente, pero sí que o é. Non é mala por eso que podría ser incluso o mellor que ten a película, pero que é unha película tan desfasada, tan mal interpretada en xeral, que o de Sinpen darlle un Óscar, que, bueno, xa darlle un Óscar a Sinpen, por lo que sexa, é de xuzgado de guardia, pois darlle por este papel máis todavía, non? Encima, facendo gala da súa arrogancia habitual, se dignou a aparecer na ceremonia. Bueno, ala él, eu, no meu mundo particular, Sinpen é un tipo que teño cancelado. Ahora se di así, non? Sí, igual que Javier Bardem e algún outro máis. Timothy Chalamet, por exemplo. A longa lista, non? Sí, non quere decir que non vexa algunha película na que aparecen, porque non me queda máis remedio, pois porque o director é interesante ou porque, bueno, ten algún outro punto de interés, pero vamos, están na miña particular lista negra, non? Bueno, o sea que unos Óscars un pouco que non te gustaron moito este ano, e que, bueno, eso... pero era absolutamente previsible que pasara o que pasou, Bueno. Se pode sobrevivir aos Óscars? Hai vida despois dos Óscars? Claro, por suposto que sí, evidentemente. Eu, de feito, estou esperando, esta foi creo que a 98 edición sí, da gala dos premios Óscar. Dentro de 2 anos serán, pois, o centenario. Veremos a ver con que nos sorprenden daquela, a ver que película gaña o Óscar do centenario, non? Vai ser polo menos interesante, seguro que se lle dá moitísimo máis bombo do que recibe habitualmente ao longo en todo o mundo. Entón, pois, a ver, aquela primeira galardonada, Alas, unha película muda, ademais, pero estaba moi ben,
Eu, ao longo dos anos, sempre quixen ver todas as películas ganadoras, a ser posible as nominadas, tamén, do primeiro ano nos Óscar, conseguino hasta fai poucos anos, De feito, hai algunha das ganadoras que a día de hoxe non he visto. Bueno, creo que só unha, Moonlight. Mira que é de A24, adoro esa productora, pero que non sei, me chirría, me dá repelús un pouco ver esa película. Bueno, non sei que pasou aí para que premiara. Logo sí, a ver, hai moito truño, non? Nomadland ou Tres anuncios en las afueras, bueno, esa creo que non ganou. A mí esa me gusta, Nomadland non. Nomadland non. Non, a mí ninguna das dúas. Bueno, creo que Tres anuncios non estou seguro se gañou de mellor película. Non, quero lembrar que non. A mí me gusta o traballo de... Nunca me acordo do nome do actor, que a mí ese actor non é que me encante, pero é un actor que me gusta, o actor protagonista que xunto con, neste caso, pues a protagonista tamén, a protagonista de Fargo, que a mí me parece dos actores vos, o que non quere dicir que me teñan que gustar todas as películas nas que aparecen, evidentemente. Non, xa, claro. Non, eu sinto, pero Frances McDormand, por moitos dous Óscars que teña, está na miña particular lista negra tamén. O actor ao que ti decías é Sam Rockwell, claro. Sí, claro, efectivamente. O Woody Harrelson, que tamén salía. Bueno, a ver, Harrison xa me gusta especialmente, ¿no? Pero Sam Rockwell a mí me gusta, non é o que máis do mundo, pero me parece un bo actor, Sí, a min tamén. E salía tamén este tipo sempre inquedante que vemos, eu acabo de ver dúas películas nas que sale, pues recentemente, estas últimas 2 semanas, Caleb Landry Jones, que o ano pasado tuvo aí os seus momentos de gloria con Dogman, aquela película de Luc Besson, non? Na que interpretaba a un travesti, a unha drag asesina, non? E que agora é o Drácula de Besson, perfectamente. Que esa é unha das que vin tamén. Pois mira, aproveitando a coyuntura, podemos xa deixar os Óscars atrás, podemos saber que nos deparan na edición número 99, e bueno, pois mira, comentamos hoxe estas dúas películas de Landry Jones, que ademais están de plena actualidade, pois como é esta nova versión de Drácula, tamén dirixida por Luc Besson, igual que Dogman. E bueno, home, ele está estupendo, as cousas como son, pero aínda que Besson nos intenta contar a historia, digamos que podería funcionar de alguna maneira como precuela da de Drácula, da Drácula de Coppola, bueno, Drácula de Bram Stoker, vamos. Sí, intenta ser fiel en algunhas cousas, noutras evidentemente se toma licencias, porque a novela de Drácula, que é unha novela pois epistolar, tampouco é que sexa moi doado de levar á pantalla, non? Entón, bueno, Besson adopta o look de Coppola tamén, evidentemente. E, home, a película solo ten un defecto, ao meu parecer, que se fai aburrida. Simplemente é impecable, está ben interpretada, está correctamente dirixida, bueno, non se excede, cousa que en Luc Besson é digno de eloxio, porque é un director sí, é que é un director con tendencia sempre a exageración, pero ¿no? sí, quedou comedido neste caso, ¿no? Sí, o barroquismo, a calquer tipo de exceso. Pero fíxate que era un film no que se prestaba máis esa vena del, Sí, pero bueno, igual son os anos que van aplacando un pouco tamén. Bueno, en Dogman, a verdad, sí facía gala dese exceso, con certa contención tamén, sobre todo nos momentos de máis tensión, de máis impacto da película, pero bueno, detectabas aí un Luc Besson, aquí non tanto, aquí non, si non sabes quen é o director, acaba a película e eu creo que non se me ocurriría Luc Besson
nin entre os 100 primeiros que podería dirixir. Xa digo, está ben, pero non sei, a min se me fixo un pouco de bola. Faltalle algo, faltalle un pouquiño de vida. Non sei se decirlo así. Sí, un pouquiño de forza, todo o contrario, pois que o Frankenstein del Toro, non? Que non me esperaba absolutamente nada, me encontrei pois con unha magistral película, non? Que, mira, recompensada precisamente onte con 3 Oscars, todos no apartado técnico, maquillaxe, vestuario e dirección artística. Son os 3 premios Oscar que se levou ayer para casa o Frankenstein de Del Toro, non? Bueno, pois despois de Drácula, este Frankenstein, agora nos chegará tamén o Home Lobo, que está facendo Robert Eggers, o director de Nosferatu e del Faro. Pois, bueno, parece que intentan revivir os mitos clásicos do cine de terror. De momento, bueno, Del Toro saliu triunfante, Besón, digamos que aproba na recuperación, e veremos a ver o que presenta Robert Eggers, non? Non sei, tamén a min faime pensar en que tipo de necesidade hai de volver a adaptar bueno, está neste ano 2026 para dalos a coñecer a as novas xeracións, eses mitos clásicos do terror, non? Que levan máis de 100 anos pois atemorizando o mundo, ben coas novelas nas que se basan ou coas películas e series, bueno, infinidade de produtos audiovisuais relacionados con eles. Bueno, supoño que será por eso. Pero claro, darlles un enfoque novo, pois é complicado. Sí se pode facer de moitas maneiras, situándoas na actualidade, pero a verdade é que a maioría deses experimentos non soen sair moi ben. Hai uns anos, non sei se te lembras ti, no ano 2010 protagonizaba Benicio del Toro, que non Guillermo, neste caso Benicio, con Anthony Hopkins, unha versión del Hombre Lobo, bueno, sí. Bastante correcta, vamos a decir correcta, nin boa nin mala. Correcta, moi frouxiña, con pouca vida quizás, non? Pero igual que lle pasa este Drácula de Besón, non é fácil, Non. Claro, se queda nunha cousa insulsa, igual tamén pola sobreexposición que levamos toda a vida vendo películas de eses mitos clásicos do terror, non? Pero pode influir tamén. En fin, pois que Besón, bueno, non está mal, non quero tampouco botala por terra, pero si é unha película, pois digamos que prescindible. Prefiro, pois, Dogman ou outras anteriores de Besón, non? Pois o Quinto Elemento, ou León el Profesional, ou Nikita, por exemplo. Nikita tamén, por exemplo. Aunque tamén me gusta moito o remake americano coa retirada Bridget Fonda, Sí, non está mal, pero bueno, eu que son de primeiras versións, quédome coa de Besón, a pesar de Besón. Non, eu a Luc Besson o sigo sempre. A ver, non me interesa o de Percy Jackson, bueno, non, Percy Jackson non, estas de aventuras infantiles, que como se chama? Sí, non é Percy Jackson. Non sei se era... Estou pensando, pero non sei cales son, a verdade, porque non sigo tampouco a Besson. Non, eu sí, pero esas en concreto non as vin. Bueno, pues non me sale agora ese personaxe de para todos os públicos, que de feito leva, non sei se xa é unha saga. Xa sei, Arthur e os Minimoys. Tamén. Refires a esas, non? Non, nin a Valerian, que está basada no cómic de... Mira, ese non me gustou, ves? Esa peli non me gustou. Esa frouxiña. Tamén Juana de Arco, tampouco me gustara. Bueno, pues que non as dirixeras, que estou dicindo eu, home, pero sí está detrás na produción ou no guión. Bueno, é igual. Nada, e a outra,
antes de que se nos bote o tempo encima, a outra película de non serán as de Taxi, porque está detrás de todas as de Taxi. Pero esas xa eran máis para adultos. Sí, para nenos non son. Eran máis entretidas. Bueno, non importa, porque tampouco as vin, xa digo. Pero sí, a outra película de Caleb Landry Jones que vin recentemente, pois, bueno, seguro que moitos recordades o actor eu non fui un seguidor da serie, pero sei que andaba por ali, por Friday Night Lights, que foi toda unha canteira, non, de actores, de aí saiu tamén Jesse Plemons, por exemplo. Estou falando de Harvest, La cosecha, unha película supostamente de folk horror, ya sabemos que hai moitas acepcións dentro do horror, non? Que si o body horror, como unha sustancia, por poñer un exemplo, ou o torture porn tamén, do que podemos falar tamén, se dá tempo, de outra película que esa sí me gustou. Bueno, acabo rápido con Harvest, porque a verdade é que non me gustou. Está Caleb Landry Jones tamén, é o protagonista. Unha película destas que foi triunfando por todo canto festival se presentaba, Sitges, Venecia, e bueno, pois unha película ambientada en Escocia, así durante a Edad Media, bueno, unha especie de western, pero a escocesa, e con moito misterio por aí, coa chegada duns forasteiros, claro, precisamente nun momento no que as cosechas pois están a punto a piques de perderse. Bueno, unha película ademais sumamente larga, 2 horas e cuarto, que parece que son 3 días. Unha película de miradas, bueno, como non é que teña ritmo lento, porque hai películas de ritmo lento que acaban sendo obras maestras, pero que esta, para min, non consigue crear o clima necesario como para meterte dentro dese mundo irreal, medieval, que vamos, o requisito imprescindible para, se non te metes dentro da película, logo xa a historia, que sexa maior, menor, che guste máis ou che guste menos, pero se non consigues, se o ambiente non che consigue atrapar, malamente che vai gustar. Conmigo, pois non o conseguiu esta Harvest, da que o único que podo destacar é a interpretación excelente, claro que sí, de Caleb Landry Jones, unha película dirixida por, bueno, a directora que de nome Athina Rachel Sangari, griega, que por eso me acerquei á película, porque é colaboradora nos primeiros tempos, sobre todo, de Yorgos Lanthimos. E dixen, bueno, vamos a ver si podemos rascar algo aquí, pero non. Así que o sinto, pero a señora Sangari, de momento, non me dá que non vai ter unha carreira como a do seu paisano e antigo colaborador Lanthimos. Así que corremos un tupido velo tamén sobre Harvest. E mira, decía eu, saiu o tema do torture porn, bueno, dito en castelán, facer, digamos, mostrar escenas de tortura explícitas, non? E recrearse un pouco nelas. Pois eso me chamoume a atención de que nunha película comercial, unha película ademais plena actualidade, ainda está nas carteleiras, da que se está a falar, bueno, no mundillo do cine, despertando tamén diferentes opinións, baseada nun bestseller. Estou falando de La Asistenta, a esperada adaptación cinematográfica da saga. Van 3 novelas sobre, bueno, unha rapaza que entra a traballar como asistenta nunha, bueno, en casa dun matrimonio de millonario, no que, bueno, el é un home encantador, guapo, rico e con moito éxito, e ela, pois, unha muller
traumatizada, desquiciada, psicótica, esquizofrénica, que cae moi ben ao principio, pero que na intimidade da súa casa pois é un monstruo que lle fará a vida imposible. Bueno, ese é o punto de partida. Non vou soltar máis spoilers, porque a película vai dando voltas. A ver, é un produto de consumo rápido, igual que non lín a novela, pero me podo imaginar. Sí, pero unha novela, digamos, con un éxito comercial é unha saga agora de novelas. Sí, van 3 novelas e un relato corto, me parece. Bueno, pois a película, aparte de ter un tono así moi noventeiro, non? Se enrola na actualidade, pero é como aquelas películas dos 90 de Home Invasion, non? De un extraño na casa, ou de veciños psicópatas, ou non quere decir que aquí haxa deso, pero sí me refiro de que ten un pouco ese ambiente, non? A ver, é unha película sin maiores pretensións, que o consumo rápido é como ir ao McDonald's ou Burger King, 2 horas e cuarto, o mismo que Harvest, pero que neste caso, no caso de la asistenta, pois pasan un abrir e cerrar de ollos, un volao, super entretenida, e bueno, pois con reparto, sobre todo as dúas protagonistas femeninas, Sydney Sweeney e Amanda Seyfried, que volve a estar, ten outra película tamén da que falaremos pronto neste programa, La novia, este remake nova versión de La novia de Frankenstein con Christian Bale e Jessie Buckley. Pois, no, perdón, mira, estou mezclando todo, non. La culpa é de Chalamet, la culpa é de Chalamet. A culpa de Chalamet, no. Toda. Na novia está Jessie Buckley, recente ganadora do Oscar. Con Amanda Seyfried, podemos vela tamén na estrea, que se estreou outro día, el testamento ou el testimonio, non sei, como lle puxeron aquí, de Ang Lee. Sí. Non de Ang Lee o director, non, Ang Lee. Ana Lee, efectivamente, sí, que está para estrearse, me parece, se non se estreou xa, está a pique, sí. Exacto. Pois, bueno, pois esa tenemos ración doble tamén da estupenda sempre Amanda Seyfried, non? Que soi facer o de pija ou de tarada. Bueno, Amanda Seyfried, benvida. No, si me gusta, é unha actriz que me encanta, non? Bueno, pois, ao longo desta película de la asistenta, pois, vaiche despertando sentimentos encontrados o seu personaxe, eso é porque o fai realmente ben, non? Bueno, pois xa digo, unha película destas que se lle pode recomendar a todo o mundo, non é unha película de terror, pero tampouco deixa de selo, é máis ben de suspense psicolóxico, pero sí me chamou a atención certas escenas que ten de ese torture porn que nunha produción tan comercial para todo tipo de públicos, pois, bueno, pode herir a sensibilidade incluso de algún espectador ou espectadora, non? Bueno, a min gustoume, xa digo, non me esperaba gran cousa. Sydney Sweeney soime caer moi ben, parece unha actriz en alza, non? Encontramos aquí tamén como secundaria facendo da malvada nai de Amanda Seyfried a Elizabeth Perkins. Ollo. Sí, que estaba un pouco desaparecida, sí, señor, nos últimos anos, pero aquí está, pois, nun papel secundario, pois que se a nominan ao Oscar non houbera sido nada extraño, porque, a ver, claro, non está tan exagerada como Amy Madigan, que o ganou onte en Weapons, outra maja película. A tía Gladys. Sí, pois, bueno, Liz Perkins, a verdade, é máis con un look co que nunca vimos tamén. Bueno, está confirmada xa a secuela desta asistenta. Xa digo, non vou soltar máis spoilers porque a película é un vaivén continuo, non? A ves vir hasta certo punto, faiche todas as trampas e todos os trucos das producións comerciais, tal como se levan facendo toda a vida.
Tampouco é que non te intenta engañar, non é unha película pretenciosa para nada, é unha película que non pretende, a súa intención é entreterte, que botes un sorriso e que te asustes un pouco chegado ao caso e que te identifiques pois cos dous personaxes principais femeninos. Non fai tampouco, non ten nada de wokismo, nin de feminismo, nin de machismo, nin os homes son os bons, as mulleres as malas, ou viceversa. Non ten nada que ver. Intentar buscarlle por aí tres pés ao gato non ten sentido, nin lógica. É simplemente un produto comercial de Hollywood, que un blockbuster, que o gallá todos os blockbusters foran así. Bueno, pues haberá que vela entón. Por lo menos para pasar un rato. Sí, eu me levei unha grata sorpresa e prefiro eso pois que cousas como Harvest que comentamos antes ou que son un soberano aburrimento. O Drácula de Besson, unha película fallida porque é aburrida, simplemente imos, falando en plata, porque é aburrida, non ten máis ciencia, e o cine ante todo pois ten que entreter. Así que a semana que ven volveremos con máis entretenimento, se supón. Fernando Sampedro, douche descanso este xoves, Bueno, moitas gracias. Ata semana que ven, grazas, un saúdo. Eso, unha aperta.